presidente da Diputación, director da GACAR, subdelegado do Goberno de Ourense, directora de Galicia Calidade, xerente do INORDE, alcalde do Barco, deputados, senadores, alcaldes, concelleiros e demais autoridades. Señores e señoras, amigas e amigos, hoxe inauguramos a edición número 25, as nosas bodas de prata. E non poderíamos facelo nun momento mellor que este, cando os nosos viños, máis alá de estar de moda, conseguiron o recoñecemento que tantos anos levamos perseguindo todos os que estamos aquí. Un recoñecemento que comeza, como non podería ser de outro xeito, polo noso buque insignia, o Godello. A nosa terra é o punto de orixe desta variedade. E temos, segundo esta mesma semana afirmaron os catadores dunha prestixiosa guía nacional, o mellor Godello de todo o mundo. Son 25 anos, celebrando a Feira do Viño de Valdeorras, un evento que se convertiu nunha cita obrigada, nun punto de encontro para visitantes que se desprazan dende moitos lugares para disfrutar dos nosos viños da nosa comarca e para participar en actividades programadas para todos os públicos. E como que un evento alcance as 25 edicións cada vez é máis difícil nos tempos que corren, quixemos celebralo ofrecendo a todos os visitantes que se acheguen hoxe e mañá por Valdeorras un programa de excepción, comenzando polo propio cartel da feira, pola imaxe deste ano que foi deseñada polo prestixioso ilustrador galego Miguel Anxo Prado. Tamén quixemos facer un esforzo a hora de escoller ao noso pregoeiro. Para estas bodas de prato, queríamos contar na inauguración un pregoeiro excepcional. E creo que o conseguimos. En breve, todos teremos a sorte de escoitar a un dos xornalistas máis prestixiosos de España, Xavier Fortes, que dende os programas de televisión española leva moitos anos informándonos con objetividade de todo o que sucede no mundo. Moitas gracias, Xavier. A inauguración dun evento como este tamén é momento de dar as gracias. E celebrar este foro non sería posible sen a axuda do Concello do Barco. Por iso quero trasladarlle no meu nome e en nome de todo o Consello Regulador a toda a Corporación Municipal Barquense representada neste acto polo seu alcalde, Alfredo. Moitas gracias, Alfredo. Tamén quero agradecer o apoio que nos prestan outras administracións hoxe aquí representadas, como a Xunta, o Goberno Central ou a Deputación Provincial de Ourense. Moitas gracias a todos eles. Este apoio é moi necesario para o sector vitivinícola, que é un dos motores máis importantes da nosa comarca e tamén da provincia. Contribúe á súa riqueza e por el non hai que deixar de apostar e facer esforzos. O Consello Regulador non escatima nestes esforzos, respaldando a viticultores, cooperativistas e adegueiros. Todos vós sodes as pezas do engranaxe que nos fai andar cada adiante. Por iso, a DEOC sempre estará aquí para cada un de vós. Este ano, como xa fixen no 2023, quero aproveitar a ocasión que se nos brinda con esta celebración para volver pedir, que hai que pedir de vez en cando chegan os representantes políticos aquí, empezando pola petición dunha actualización do rexistro vitícola e catastral tan necesaria que en moitas ocasións non coincide coa realidade, o que causa enormes molestias e prexuízos. Animo as distintas administracións a traballar a reo para darnos unha solución a este problema. Aproveitando tamén que hoxe nos acompaña o presidente da Deputación Provincial de Ourense, Luís Menor, queremos agradecerlle a axuda que esta institución nos brindou para poder levar a cabo a primeira fase da reforma do Consello Regulador que fixemos en 2022. E tamén aproveito para pedirlle que poidamos contar coa súa colaboración para rematar a segunda fase das obras. Moitas gracias. E remato xa este discurso destacando que en 2023 en Valdeorras vendimiamos case 8 millóns de kilos. Unha cifra récord. Por suposto, a variedade protagonista foi o Godello con case 6 millóns de kilos. Pero Valdeorras non só é Godello, é moito máis. Hai outras variedades brancas e tintas que cada vez teñen máis creciente aceptación, como poden ser a mencía, as nosas garnachas especiales, brancellao, merenzao. Non podo deixar sen mencionar a dedicación dos adegueiros
e a paixón coa que fan o seu traballo. Quixera agradecerles a súa implicación nos moitos actos divulgativos e promocionais que realizamos ao longo do ano, dende o Consello Regulador, especialmente aos que estades aquí participando na nosa Feira do Viño. Moitas gracias. Co vosso traballo continuo e teimudo, contribuídes a convertir esta feira nunha plataforma cada vez máis afianciada para a promoción dos nosos viños. A todos os que nos acompañades neste acto de inauguración e nesta nosa Feira do Viño, moitas gracias. Teredes, sen dúbida, a ocasión de degustar viños de enorme calidade, tanto da última colleita como de colleitas anteriores. Esperamos que a feira estea á altura do que esperades, que disfrutedes, bebades con moderación e que para facelo sempre vos rodeedes da mellor compañía. Saúde!